A estimación de ocupación nas Rías Baixas será dun 72,2% e finalmente no mes de xullo chegou ao 84%. A presidenta da Deputación deu a coñecer esta maña os datos turísticos que nos deixou este mes que acabamos de pasar. Carmela Silva subliñou que turísticamente se trata do mellor mes de xullo dos últimos dez anos. 12 puntos por riba do que tiña acontecido no ano 2015 e, polo tanto, son datos espectaculares. E, o certo é que neste mes de suyo superábamos a cifra que dábamos de 77,2% porque falamos dunha ocupación provincial do 84% como lles decía, superior aos dous puntos obtida en suyo 2016, que foi do 82%. Por comarcas, Pontevedra contou cunha ocupación media do 90 con 25% e o Salnés do 87,35%. Por comarcas, o Salnés agardábamos unha ocupación superior ao 77% e foi do 87,35%. Neste caso, cabe destacar que nos hotéis de 4 estrelas da comarca, nos alnés, a ocupación acadou o 100%. O 85% do turismo que chega nestas datas ás Rías Baixas é español. Dos países estranxeiros, os que máis nos visitan son franceses, portugueses, italianos, ingleses e alemáns. Ainda que a presidenta dixo nesta xornada que o sector vitivinícola tamén atrae moito turismo norteamericano. Xente de Estados Unidos, de Canadá que están visitando eh, moito as zonas vitivinícolas e eh, que non están registradas porque eh, veñen a coñecer tamén outros sitios de Galicia e de España e polo tanto habería que sumar a todos eses visitantes a este número e a estes perfis. Carmela Silva dixo que as rías baixas están de moda, pero a vez tamén lanzou unha mensaxe ao sector para seguir potenciando o turismo dende un punto de vista sostible, evitando grandes masificacións que traerían consigo unha resposta negativa por parte dos veciños.